O condutor que provocou o accidente mortal de Muíños en Ourense queda en liberdade con cargos, acusado de homicidio imprudente e de conducir baixo os efectos do alcohol. A xuíza retiroulle o carné. No sinistro morreu unha muller de 51 anos. O seu home faleceu pouco despois dun ataque ao corazón ao coñecer a noticia. A rehabilitación nas zonas históricas das nosas cidades achega máis inmobles ao mercado. É unha das liñas de traballo do goberno galego para axudar a resolver os problemas de vivenda. No caso de Vigo, por exemplo, investiu 30 millóns de euros nesta legislatura. Os aniversarios infantís están a converterse nun suculento mercado. As tradicionais merendas na casa pros amigos máis íntimos deron paso a grandes celebracións en espazos de xogo e animación con presupostos que chegan a superar os 300 euros. Comezamos, boas noites. O caso Salazar provoca unha fenda interna no PSOE. O que fora asesor de Sánchez na Moncloa ia ocupar un alto cargo cando se destaparon varias denuncias por acoso sexual hai xa 5 meses. O partido metera o caso nun caixón. A responsable de Igualdade recoñece que fallaron os protocolos e pide desculpas, pero elude ir máis alá na asunción de responsabilidades. As vítimas de Paco Salazar volveron relatar esta semana en eldiario.es detalles das condutas machistas do exasesor de Sánchez na Moncloa. Vomitivas. Babosas y asquerosas. Pero a esta altura, responsables territoriais de Igualdade do PSOE queren máis que palabras da cúpula do seu partido. Queren que se leve ante a Fiscalía un caso que se destapou hai xa 5 meses e así o trasladaron á dirección. De manera inmediata y entendiendo que estamos hablando de violencia contra las mujeres, ponerlo en conocimiento de Fiscalía. Sigo a la espera de recibir explicaciones convincentes sobre lo que está sucediendo. E que as propias vítimas viron como as súas denuncias desaparecían do canal interno do partido. A súa responsable de Igualdade, Pilar Bernabé, admíteo. Le pedimos perdón, le pedimos disculpas. Pero nas últimas horas tamén transcendeu outro expediente paralizado en Ferraz dende xuño. Unha militante denunciou hai 6 meses o acoso que sufría por parte do líder do PSOE en Torremolinos. Ante a inacción do seu partido acudiu á xustiza. Aínda así, a central insiste en que actúan con contundencia. Nos hemos tomado siempre muy en serio y hemos sido inflexibles. Pola contra, pro PP, a xestión destes casos acredita la doble moral y la hipocresía en la defensa de las mujeres por parte del Partido Socialista. Es un partido peligroso para las mujeres. Quen fora a man dereita de Santos Cerdán no PSOE defende que este levaba unha vida normal e que nunca sospeitou que estivera metido nunha presunta trama de corrupción. Sí que recoñeceu que o viu preocupado polas noticias que estaban saindo sobre él. Unha persona, entiendo que como los que estamos nesta sala, normal. Unha persoa normal cun nivel de vida normal. Nunca vi un nivel de vida desproporcionado. Pero moi preocupado polas noticias que saían na prensa. Lo que él no decía que todo era falso e tal. Quen fala así de Santos Cerdán é Juan Francisco Serrano, a súa man dereita no PSOE durante moito tempo. Foi a súa sombra por España e fora de España, pero asegura que nunca viu nin sospeitou nada do que di o informe da UCO e que acabou co seu xefe no cárcere. No obedece al Santos Cerdán con el que yo trabajé. Nin soubo do cobro de comisións. Nunca, ¿no? No tenía conocimiento de eso. Nin de sobres con diñeiro negro. Yo no he cobrado nunca un sobre. Jamás. Serrano segue a ser alto cargo do PSOE, prognostica que a xustiza non atopará nada irregular nas contas do partido. El Partido Socialista tiene una financiación intachable. Juanfran Serrano si admite unha reunión con Leire Díez na que a ex militante lles trasladou o contido dun audio de Villarejo que afectaba ao PSOE. Na Comisión Coldo no Senado marcou distancias co ex asesor e co ex ministro Ábalos. Di que os coñecía, pero sen máis. Ábalos quedará suspendido de todas as funcións como deputado nas vindeiras horas. Deixará de cobrar os 5.300 euros mensuais e non volverá a ter voz nin voto. España e Marrocos asinan 14 novos acordos en materia de infraestructuras, agricultura ou pesca. Foi no marco da reunión de alto nivel celebrada en Madrid. Marrocos conseguiu tamén un novo aval de Sánchez ao seu plan de autonomía pro Sáhara. A xuntanza produciuse a porta pechada e sen ningún ministro de sumar. A vicepresidenta Yolanda Díaz expresaba nas súas redes sociais a súa disconformidade ca relación que mantén o goberno con Marrocos. Acusa ao Executivo do que forma parte de claudicar no conflicto que mantén o Reino de Marrocos co pobo saharaui.
Hoy se celebra en nuestro país una reunión de alto nivel con Marruecos y vamos a decirlo claramente, no vamos a ceder un centímetro de tierra saharaui. Hoy y siempre, viva el Sáhara libre. Esta tarde celebrouse en Vigo unha manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública. Baixo o lema Reconstruir a área sanitaria de Vigo, reclamaron un reforzo da atención primaria e hospitalaria e tamén demandaron máis pediatras. Desde a plataforma piden máis financiamento para potenciar a sanidade que sexa 100% pública e non se deriven pacientes á sanidade privada. A manifestación contou ca asistencia de dirixentes políticos como a portavoz nacional do BNG e o alcalde de Vigo. Mentres medra a tensión dos sanitarios que a ministra Mónica García. A partir do 27 de xaneiro anuncian folgas todos os martes para pedir avances na negociación do estatuto que regula as súas condicións de traballo. Lo hacemos porque después de casi 3 años de negociación, el ministerio que dirige Mónica García no tiene intención de acordar un estatuto marco justo, útil y beneficioso para todos, los trabajadores y trabajadoras, sin excepción ni privilegios entre colectivos profesionales. O ministro de Transportes marcara o mes de decembro para o remate do tramo da autovía A54 que vai de Arzúa a Melide. A pouco máis de 3 semanas desa data, e tal e como van as obras, parece pouco probable que estea rematada a tempo, Alejandro. Sí, trátase dos últimos 16 kilómetros que o Ministerio de Transportes comprometeuse a ter listos a finais deste ano 2025, pero como ti ben adiantabas, Pablo, todo parece indicar que non se vai a cumprir este prazo e ademais evitan dar unha data exacta de finalización. Unha vía que segue acumulando atrasos dende o primeiro momento da súa construción e que é fundamental para evitar treitos perigosos, tamén para desconxestionar o tráfico en localidades como Melide ou Arzúa e tamén, por suposto, para recortar tempo de viaxe. Grazas, Alejandro. Elévanse a 13 o número de xabarís infectados pola peste porcina en Barcelona. Nas últimas horas, os equipos veterinarios detectaron 2 novos focos deste gromo que lle afecta a xabarís silvestres. De momento, as análisis que se realizan en granxas de porcos das zonas afectadas non detectaron ningún positivo entre estas especies. É unha produción máis industrial. Ante este escenario, Bruxelas amplía o perímetro da zona con peste porcina africana que xa afecta a 8 comarcas catalás e reforza as medidas, María. Sí, a Comisión Europea extende ata 91 concellos a zona oficialmente infectada. Nela mantén a prohibición de mover gando e exportar carne de porco, medidas de emerxencia que durarán polo menos ata o 28 de febreiro. Bruxelas quere evitar un impacto innecesario sobre todo o país, por iso pide aos socios comerciais que limiten os vetos só ás áreas afectadas. A China xa o está facendo, pero faltan por definirse mercados importantes como o Xapón ou os Estados Unidos. A prioridade agora é frear o avance do virus e garantir que o comercio internacional responda de maneira proporcionada á situación real do gromo. Aquí en Galicia, unha das liñas de traballo para mobilizar vivenda é rehabilitar cascos históricos. No de Vigo, por exemplo, van investidos 30 millóns de euros nesta legislatura. Esta casa da Maxe era antes un bello edificio en ruínas e, como a el, moitos outros da zona bella viguesa. Nos últimos 20 anos rehabilitáronse 140 vivendas e 36 locais comerciais, grazas á colaboración entre a Administración autonómica e local. Un conjunto de intervenciones de calidad, donde se combina la tradición y la modernidad para poner en valor la esencia histórica, pero sin renunciar a la originalidad y a las soluciones contemporáneas. A Xunta investiu na rehabilitación do casco vello vigués máis de 30 millóns de euros. Ese convenio que acabamos de firmar, 7,1 millóns de euros que vai aprobar a Xunta de Galicia, multiplicamos casi por 4 as nosas últimas aportacións. Se deixas que se degrade unha parte da cidade, sobre todo unha parte tan importante como é a parte bella, a orixen de todo, ao final o que se acaba degradando é a cidade. Rueda lembrou que Vigo é a cidade galega onde máis vivenda pública está impulsando a Xunta. Nesta mesma liña, estamos agora nunha vila histórica, en Ribadavia, onde están estreando o proxecto Vilas Vivas que pon a disposición dos emprendedores locais para abrir negocios. Este é un dos baixos que estaba en desuso na zona histórica de Ribadavia e agora acolle un dos 3 novos establecementos comerciais. Ese que tal va por aí, Manolo? Así bota a andar o proxecto pioneiro Vilas Vivas.
La taona del camiño, a tapolla do camiño, vai ter unha originalidade moi importante, que é a mistura de arte e gastronomía. En este caso, unha especialidade da gastronomía que é a repostería sefardí. É unha oportunidade, como decíamos, pois, para intentar volver a recuperar o casco antigo de Ribadavia. A máis Ribadavia creo que é o terceiro ou cuarto lugar máis visitado da provincia de Ourense. Eu vexo que o turismo en Ribadavia está vivo. O que non está vivo é o comercio. Ademais da repostería sefardí, tamén haberá outra tenda de repostería artesá galega cun obradoiro de chocolate e unha tenda con produtos con selo, IXP e denominacións de orixe galegas. Ainda están os electricistas acabando os últimos e eu xa vou aproveitar e intentar colocar a mercancía. Vemos unha oportunidade non só para dar a mostrar os nosos produtos, que, como digo eu, nós somos o punto colorido distinto aos viños do Ribeiro, cada un desde o mel, a porco celta e a cosmética galega. Vilas Vivas é un proxecto piloto impulsado pola Xunta de Galicia e o Concello de Ribadavia. A carón da volta do Brao que ven estarán entre 9 e 12 locais en Astivo. Eu animar desde aquí eso, que se pasen por aquí este fin de semana, que vexan como isto funciona e que se queren montar algún negocio, a Xunta, seguramente a Xunta e o Concello, pois pon a todas as facilidades. O expresidente da Xunta, Fernando González Laxe, recibiu hoxe o premio Fernández Latorre de La Voz de Galicia polo seu compromiso co país e pola súa vocación de servizo público. Na entrega deste recoñecemento, tanto González Laxe como o presidente Alfonso Rueda defenderon o diálogo fronte á crispación política. Actuar contra a polarización extrema, contra aqueles que alientan a crispación e contra os que poñen obstáculos permanentes e obstruyen as labores común. E estar a favor do acordo, do consenso, das normas establecidas e da lealtade institucional. Sigámonos protexendo desas dinámicas de bloqueo, de inestabilidade que estamos vendo fora con moitísima forza e que creo que unha tarefa colectiva de todos nós, políticos de todos os partidos e sociedade civil de todos os ámbitos, unha tarefa colectiva intentar que aquí non cheguen. Máis asuntos, o 65% da poboación mundial vive en países onde se atenta gravemente contra a liberdade relixiosa. Un de cada 6 cristiáns vive en algún destes países. Deles, 220 millóns viven expostos á persecución. Son datos do informe sobre a liberdade relixiosa no mundo que hoxe se presentou en Santiago. O sacerdote Patrick Akpabio testemunha da violencia de Boko Haram en Nixeria, salienta o valor das comunidades católicas nese país africano. ¿Cómo se viven los católicos en Nigeria? Se viven con miedo, se viven una vida traumatizada, se viven una vida desorganizada, se viven su día a día por la gracia de Dios. Salvamento Marítimo tivo que remolcar un buque que transportaba vehículos en dirección ao porto de Vigo. O Gran Dalia, de bandeira panameña e 200 metros de eslora, quedou á valga na ría de Vigo, unas 10 millas ao noroeste de Cabo Home. O barco, que procedía de Francia, quedou sen motor fronte á costa galega. Despois de ser remolcado durante 5 horas, a avaría quedou resolta e o buque puido chegar a porto. E rematan os traballos para reabrir a lagoa de Baldaio ao mar. A lagoa levaba meses pechada por un tapón de area que impedía o fluxo de auga ao tempo que provocaba inundacións nos casos de chuvia forte. Os traballos para retirar a area tiveron que realizarse en función das mareas e supeditados ás condicións meteorolóxicas. Con estas actuacións, a lagoa recupera o seu nivel de auga habitual. Esta tarde pasou a disposición xudicial o condutor detido polo accidente mortal de Muíños, en Ourense. Quedou en liberdade con cargos e pendente de xuízo. Está acusado de homicidio imprudente e de conducción baixo os efectos do alcohol. O coche que conducía a muller falecida quedou desfeito. A altura de Porqueirós, presuntamente bateu contra el unha furgoneta que baixaba cara a Muíños. O seu condutor, que foi detido, deu positivo en alcolemia. Temos marcas, temos restos no carril contrario, entón, temos prácticamente asegurado a invasión parcial dun dos vehículos. A traxedia non remataba aquí. O marido da falecida, ao ver que non chegaba a casa de Requiás, foina buscar en coche. Fixo camiño cara á residencia de maiores da que ela saíra ás 10 da noite de traballar. Tardaban en chegar á casa porque salía de traballar daqui á noite e veu en busca dela, encontrouse co panorama, xa tiña problemas cardíacos e deu un infarto e non o deron salvado.
Malos esforzos dos sanitarios que trataron de reanimalo, faleceu antes de darlle tempo de avisar ao fillo de 20 anos de que a súa nai acababa de morrer. Chamou no pai para que se acercase e cando o fillo chegou, pois o escenario xa vos lo podedes imaginar. En Muíños o pobo está consternado. Horroroso, pobres. Dixoume iso. É lamentable que aínda hoxe por hoxe a xente non sexa consciente do que supón conducir baixo supuestamente os efectos do alcohol. Tras declarar no xulgado, o condutor detido quedou en liberdade con cargos. Detivémolo por un presunto delito de homicidio por imprudencia grave e un delito por condución baixo a influencia de bebidas alcohólicas. Folle retirado o carné de xeito inmediato e agora queda pendente de xuizo. Tamén deu positivo, neste caso en drogas, o condutor deste coche que se esnafrou hai uns días contra un poste na Coruña. Morreu a súa acompañante, unha moza de 20 anos. Os positivos ao volante deixan moitas máis historias dramáticas nos últimos anos en Galicia. Entre as peores lembradas, a da nai, de 39 anos, que morreu cando os dous fillos en Salceda de Caselas, cando bateu contra ela un conductor bébedo. Na Coruña sentou no banco dos acusados José Manuel Martínez Quintáns, máis coñecido como Pandolo, un perigoso atracador con múltiples antecedentes penais. Desta volta, para responder por varios delitos, entre eles un roubo nunha casa de Ordes e 3 intentos de homicidio. Salieron 4 o 5 personas de la familia, me golpearon, empezaron a golpearme y ya no había aquí. No, porque con la pistola a la gente. Usted apuntó con la pistola. Pero en ningún momento llegué a disparar. Uns feitos ben distintos aos que relataron as vítimas. A primeira das testemunhas contou que tras escoitar un ruido no coche que Pandolo pretendía roubar, baixou e nada máis abrir a porta apuntouno directamente coa pistola a menos de 2 metros e acabou ferindo no abdome. Nese intre baixou ao patio a súa muller, contra a que o procesado realizou un novo disparo coa intención clara de acabar coa súa vida, segundo declarou no xuízo, malia que non a alcanzou porque se protexeu detrás do outro vehículo. O vela a escena, a nai do ferido balanzouse sobre o procesado. Este deulle unha puñada e tirouna ao chan e apuntándolle a cabeza disparoulle a vez que lle dicía isto é porque ti o buscaches, porén a muller salvouse porque a pistola se bloqueou. Agora enfróntase a unha pena de 36 anos e 3 meses de cadea. A defensa pide para él a libre absolución. Porque entendemos que puede haber una eximente completa, entendemos que esa situación o esa petición va a resultar difícil, pero sí que vamos a pedir una rebaja sustancial de las penas. Pandolo ten un amplio historial delituoso. No 2007, en Sada disparou contra a patrulla da Garda Civil que lle deu o alto. Foi castigado con 20 anos de cadea e nada máis obtelo o 3º grao. A finais de 2023 matou presuntamente 2 homes, un en Mazaricos e outro en Culleredo, que despezou e esparexeu os seus restos en bolsas de lixo polos montes de Mazaricos. 2 asasinatos polos que aínda está pendente de xuizos. A xuíza de Alcira deixou en liberdade con cargos o anestesista da clínica dental detido pola morte dunha nena de 6 anos tras ser atendida no centro. Considera que non hai indicios suficientes de que a pequena falecera só por unha imprudencia profesional. Despois de tomarlle declaración durante máis de 6 horas, a xuíza descartou enviar a prisión provisional ao anestesista da clínica dental de Alcira, tal e como pedía a Fiscalía. Non ve que haxa risco de fuxida, pero tampouco atopa polo momento suficientes indicios para determinar que a morte da nena de 6 anos se poida atribuir exclusivamente a unha imprudencia do facultativo. Así e todo, retiroulle o pasaporte e manteno investigado por delitos de homicidio por imprudencia profesional, lesións, omisión de socorro e furto, porque agora descubriuse que roubaba os analxésicos dun centro hospitalario. A xuíza vai continuar coas dilixencias. Pediu a historia clínica da nena falecida e da que tivo que ser hospitalizada e tamén os resultados das analíticas que se lles fixeron. A policía tamén detivo a propietaria da clínica dental que está aínda pendente de declarar. A muller e a súa parella foron detidos en Almería pola morte do fillo dela, un neno de 4 anos. O cadáver foi atopado a noite do mércores nunha zona rochosa. A desaparición do neno foi denunciada pola tía da muller, despois de que esta lle dixera que o abandonara nunha caseta dunha praia. O neno foi atopado con signos de sufrir unha morte violenta. A policía detivo a nai e a súa parella, que non é o pai do neno. O home tiña unha orde de afastamento da muller.
Zara abriu hoxe o espazo dedicado ao Nadal na súa tenda da Rúa Compostela na Coruña. O edificio foi un continuo rebulir durante toda a xornada. Este ano, a planta baixa recrea unha oficina postal de Nadal. Ali os máis pequenos poderán escribir e entregar as súas cartas para Papá Noel ou para os Reis Magos. Malia que o tempo non acompañaba, como cada ano a apertura levantou, como ven, moita expectación, especialmente entre os nenos. E con eles seguimos, cos nenos, os que teñan na casa algún saberán de que falamos. Festas de aniversario que semellan minibodas, con máis dunha dúcia de convidados e gastos que poden superar os 300 euros. Un mercado frutífero en que non paran de xurdir innovadoras propostas. É a última incorporación de ocio infantil en Ourense, un spa con pintura de unllas, maquillaxe e peiteado. Custa entre 20 e 30 euros dependendo do paquete elixido. Yo como madre quise hacer algo diferente exactamente por eso, para que no siempre lo mismo. A ver, mi hija quiere ir un día al cine normal, pero el día de su cumpleaños quiere hacer algo más especial. Yo quería regalar algo a mi hija, pero algo que fuera diferente y no solo lo de siempre. Con ingresos que soben dos 300 euros por celebración, o dos aniversarios infantís converteuse nos últimos anos nun suculento mercado. Yo calculo que entre unos 200, 250, entre 200 y 300 euros según lo que hagas. Más de 300 euros por cumpleaños, bien además. A opción máis recorrida segue a ser a dos parques de bolas e atraccións con prezos entre 15 e 18 euros por neno dependendo das instalacións. Antes facíanse os cumpleanos na casa, pero ora esas cousas xa non son viables. Os nenos teñen moitos amigos, son cumpleanos grandes, hoxe en día nadie meteríamos na casa a 15 ou 20 nenos. Todo un mundo que requiere planificación. Aquí los pequeños los hacen cada trimestre, los juntamos toda la clase y cada trimestre celebran. Que somos del grupo que siempre suelen ir a los mismos cumpleaños, siempre ponemos la misma cantidad para todos. Para sufragar o cumpleanos en sí, facer o regalo neno, etcétera, etcétera. Ata que van crecendo e xa se encargan eles mesmos de planificar. A esta hora, e con este frío e humidade, igual están na casa con o noso seguinte protagonista, o caldo, un prato típico que axuda a entrar en calor. Verduras de tempada, patacas, fabas son algúns dos ingredientes imprescindibles para facer unha das receitas máis icónicas de Galicia. Coámonos nunha cociña para chegarnos a un dos pratos que mellor caen no inverno, o caldo. Neste restaurante de Lugo fanno de navizas. O mellor caldo, para o meu gusto, é a faba, que tens que mirar de comprar unha que tú sepas que o tempo que che vai cocer, porque senón o mellor perdeste. Unto, carne de porco, unha boa naviza pode ser daqui de Lugo, e despois a pataca, non leva outra cousa. E tempo cocer a faba se che leva unha hora. Vale. E ten que ir, unha vez que rompa a ferver, mellor que vaya lenta, que coza lenta, para que coza a carne tamén canda ela. Nada mellor que unha cunca de caldo para entrar en calor, pero neste restaurante figura a carta durante todo o ano. En demanda compite con outro produto típico. Casi tanto como o pulvo, casi. O turista ven e mira a carta e ve caldo galego, e algúns chaman a sopa galega, bueno, pois dá igual o que lle chamen, pero sí que o piden, sí. Como din moitas veces a comida mediterránea, nós aquí tamén a temos nun mesmo plato, témolo todo. Temos legumbres, temos pataca, temos verdura, temos carne, levo todo, non lle falta nada. Solo as ganas. Un prato completo que tamén se fai na casa. Nesta froitaría notanno cando chega o inverno. Cando empeza a vir o frío por aquí, o único que queren xa é o caldiño, queren naviza, queren berza, e xa empeza a cachucha, e o butelo, e é o que máis demanda a xente. Un prato con moitas versións e moito sabor. A banda compostela Señor Salvaje pecha mañá a súa xira por España na Sala Capitol de Santiago. Para a actuación final, comparten escenario con Santi Campillo, de M-Clan, Matt Martin, Vituco Neira, de Ruxe Ruxe, e Nuno, de Grande Amore, entre outros. Señor Salvaje despregan en directo un show potente de rock clásico. Data histórica para Santiago de Compostela. Cúmprense 40 anos desde que a UNESCO declarou o conxunto histórico da Cidade Vella Patrimonio da Humanidade. Un recoñecemento que abriu o mundo a algúns dos segredos que os galegos xa coñecíamos. Porque Santiago é catedral, pero moito máis. Recunchos de pedra e chuvia, o son dos pasos dos peregrinos, o carácter da berenguela ou o acendido do botafumeiro. E, por suposto, o rebulir dos picheleiros enchendo rúas que contan séculos de historia. Non deixen de gozar de Santiago. Feliz noite. Vemos mañá.